Vamos a ver, Chucho. Xa sei que non ten agua, Chucho. Vai a gasoil. Vai a gasoil. Si fora agua, si anduvera con agua, eran todo flores. Iba a gastar 1,40 € ao litro polo carallo arriba. A ver, doulle a encender, a ver si vai. Mira aí. Ai! Chucho! Nada. Pásalle como a meu cuñado, desde que se separou, zorrea. Ai, la madre. Chucho, ti non querías facer unha vasectomía? Querías, non? Pois podías chamar agora e que viñaran buscarnos unha ambulancia. E íbamos os dous. Veña, espabila, que ainda ha de vir por aí tráfico e negra. Espabila, Chucho, por Dios. Buenas tardes. Tal. É a dueña do vehículo? Sí? Que tal? E que lle pasa? Usted é tráfico. O tráfico, ela non me ve o qué? Como normalmente ides dous, No. despístame. Dous íbamos tonechos, non somos Perdón, tráfico. perdón. Vale. Mira unha cousa. Podeme explicar que fai aquí a furgoneta na medio da carretera parada? Que lle pasa? Explícalle o Chucho. Chucho! Que é Chucho? Que é Chucho? Chucho que é o can? No. É? É un mecánico que me estaba a mirar. É que non... Onde está Chucho? Non sei. Onde vai? Chucho! Señora! Que non ten agua. Avís, mira unha cousa. Primeira cousa, para baixarse do vehículo hai que levar o chaleco reflectante. Vale? Sí. Bien. E segundo, poñela baliza. Sí, va ahora. Sí, Iba a poñela ahora. espero que teña a baliza. Teño, non vou te la baliza. Si non ten a baliza, son 1.000 euros. Repito, si non ten a baliza, son 1.000 euros. E se a teño, canto me dá? 2.000. Non funciona así, señora. Pensei porque... ¡Chucho! Chucho debe oírme xa. Non vai ou algo. aparecer. Señora, voulle preguntar unha vez na máis. Sí. Ten baliza ou non ten baliza? Teño... Hombre, non vou... Non terei pan dese con alpiste do que se lle dá aos páxaros, pero baliza Sí. teño eu. Eu non salo da casa sin baliza. Ah, non? Moi bien. Pois se ten a baliza, ten que quitala do vehículo e colocala aquí. Pero é que ao final van a bollar a furgoneta. Aquí é onde ten que estar a baliza. Pero é que eu non estou parada. Ai, non está parada. No, Non está o coche parado. eu non estou parada aquí, eu estou traballando. Que non é o mismo. Ao estar traballando, Pero que está facendo? que estou facendo? Estou vendendo pan ou que estou facendo? Panadería Nieves. Está vendendo pan ao lado da carretera. E que ten que ver unha cousa con outra? Sin pan non se pode comer, Vendendo ao lado da carretera. Sí. Pero vamos a ver. Onde se ve vender ao lado da carretera? Hai alogo as vellas que venden grelos na carretera da Coruña. Non están na carretera. Elas poden. E eu non podo vender pan. Anda, carallo. Que é usted Nieves? Son Nieves. Enséñame o pan que ten logo. Se está vendendo pan, enséñame o pan que ten. A ver canto pan ten. Ahora non teño moito. Eu aí vexo unha barra na máis. Ahora hai unha barra porque... Que pasa? Que neste carril véndese moi ben. Xa. Porque como só pode ir a 90, Xa. non pode pasar de 90, entón véndese ben. Señora, ou me pon aquí a baliza, ou teño que meterlle 1.000 euros de multa. Eu poño... Si ten a baliza. Pero como non vou Si ter a a ten. baliza se eu son...
Eu son unha enamorada das balizas. Ai, sí. Un canto a baliza. Pois búsqueme a baliza. Que me busque a baliza. Que non sei onde a teño. Espera Pois un momento, búsquea. xa vou buscala. Aparte non me enrede moito, que hoxe teño unha comida familiar ao acabar o turno que me están esperando. Teño comida ca familia, ca muller, mas con meus sogros e todo. Señora baliza. Señora baliza. Señora gente, quería denunciar o roubo dunha baliza. Voy a dicir unha... No, sai aquí, señora, sai aquí. Sí. Voy a dicir unha cousa. Si non aparece ahora mismo a baliza, son 1000 euros de multa e quítolle 6 puntos de carne. Pero ten que estar aquí, ó. Espera. A baliza ten que estar. Eso xa yo dixo eu. Que me acordo eu. Meter metina. Eu meter... Xa está. Xa topé. Atopou a baliza? Está aquí. Sí. Home. Seguro? A min xa me parecía. Poña aquí, faga o favor. ¿Qué es esto, señora? ¿Qué es esto? ¿Usted cree que eu son tonto? ¿Usted cree que esta é unha baliza? Non está homologado, a mellor. Non está homologado. Onde a comprou? Onde a comprou? Gustaríame dicirlo, pero ahora mismo non me... Pois dixo onde a comprou. Onde comprou membrillos tamén. Señora, sinto moito, pero teño que empapelala. Jale, carai. É que neste país Lo siento todo é ir en contra do autónomo. Vayan multar aos que fan hamburguesas con pan Bimbo e as cobran a 10 euros, coño. Veñen aquí anda unha pobre panadeira. A min os das hamburguesas dame igual. Mentras non adianten en línea continua e teñen a baliza, a min... Chucho. É chulo. No, é muller, é muller, é muller. Dime, cariño. Empanada. Sí, empanada comprei collina. Sí. Non me olvidei, no. Sí, que lle gusta a teu pai a empanada. Sí. Sí, xa vou ahora, xa vou. Sí, empanada teño. Sí, tranquila. Chao, cariño, veña, vémonos ahora. Me cago en la empanada. Que pasou? Que tiña que levar a empanada para a comida, non? Non tes? Non terá por aí... Che facía falta unha empanada? Sabes se está homologada? Tata. Sí. De berberechos. Está homologada de berberechos. Totalmente. Claro, olvideime de collela, mátame a muller se la levo. A ver, é fácil, Quero dicir, a usted falle falta unha empanada. Sí. Bien. Pero non quería tampouco... Eu teño unha empanada. Sí, non quería abusar. Entonces, Sí. si usted me pudera homologar a baliza... Tampouco... Eu homologo ya... Firmar... É que non trouxe polígrafo, se non firmaba ya, pero vai. Tá. Días usted por homologada a súa baliza, na quite non estando eu. Vale. E moitas gracias, de verdad, pola empanada que teu... Chucho!
Chucho! Chucho!